acababa esa batería, non? Bueno, pois, o dito, moi bo día a todos e a todas. Moitísimas grazas pola vosa presenza. Comezamos o mes de outubro cargado de novos recursos e proxectos que vamos a poñer a disposición da provincia para que esta vai a máis. E, de feito, hoxe na Xunta de Goberno que vimos de celebrar mobilizamos preto de máis de 1,5 millóns de euros para investimentos en concellos e proxectos de dinamización lingüística. O detalle, 110.000 euros para actividades de dinamización da lingua galega, 130.000 euros para instalacións de aerotermia en As Neves, 420.000 euros para a mellora da EP 5201, Arbo Cabeiras Barcela, en Arbo, 520.000 para a reforma da EP 6101, Bidueiros Amedo, en Dozón, e máis de 360.000 euros para investimentos en 2 concellos ao abeiro do Plan máis provincia. E comezamos, e facémolo falando da nosa lingua, do galego, concretamente das achegas que realizamos ás entidades sociais para que poidan realizar diversas actividades. E deste xeito, hoxe vimos de aprobar preto de 110.000 euros para 47 entidades sociais de 25 concellos da provincia. E por facer un resumen, cada entidade recibirá unha axuda entre 400 e 3.500 euros e con estes recursos van poder impulsar festivais, xornadas culturais, exposicións, rutas, obradoiros, premios literarios, entre outras. E facémolo porque creemos firmemente que como administración pública é unha obriga a nosa fomentar e difundir a lingua galega, a miña, a nosa, que esta nos diferencia, nos proxecta cara ao exterior, cara ao mundo. E da lingua pasamos agora a falar de enerxías renovables porque aprobamos un novo proxecto para poñer en marcha instalacións de aerotermia sostible en edificios municipais do Concello das Neves cun investimento de 130.000 euros. En concreto, os 130.000 euros proceden 55.000 do IDAE, 40.000 da Diputación e 35.000 euros do Concello das Neves. E a través deste proxecto vai nos permitir mellorar a eficiencia enerxética na Casa do Concello e a Casa da Cultura das Neves con instalacións de aerotermia sostible que vai conlevar un importante aforro de enerxía. E queremos, con estas iniciativas, reducir as emisións de CO2 mediante a implantación, xa digo, de medidas de eficiencia enerxética, así como tamén favorecer o uso de fontes de enerxías renovables que contribuan co desenvolvemento económico local. E seguimos falando de investimentos, en este caso, de estradas provinciais que atravesan os concellos de Arbo e Dozón e para os que destinamos máis de 920.000 euros. No caso concreto do Concello de Arbo, aprobamos o proxecto para a mellora da mobilidade peonil no treito antigo da EP 5201, Arbo Cabeiras Barcela, cun orzamento próximo aos 420.000 euros. As obras vanse a realizar gracias á colaboración entre Concello e Diputación, un convenio donde a Diputación aportaba de entrada o 80% e o Concello o 20%, pero ese 20% o Concello vai utilizar os fondos do máis provincia, por lo tanto estamos a falar dunha obra que vai ser financiada ao 100% pola Diputación de Pontevedra. E que se vai facer? Nesa estrada vamos a reordenar e mellorar a contorna e os espazos públicos no ámbito da igrexa e do campo da festa, así como tamén o viario de acceso a estes dous equipamentos nun tramo de case 270 metros, no que se vai a reparar o pavimento, mellorar os sistemas de drenaxe de augas e servizos básicos e tamén cambiar tanto o actual mobiliario urbano como a xardinería. Trátase dunha actuación moi importante que vai a mellorar un espazo singular en Arbo, que vai a beneficiar a todos os veciños, xa que na actualidade a plataforma está moi deteriorada e non hai espacios axeitados para os peóns, dando lugar a situacións de risco e inseguridade. E, por outra banda, no Concello de Dozón, vimos de aprobar o proxecto para a reposición do firme da EP 6101 Bidueiros Amedo. En este caso, vamos a repoñer o firmamento en máis de 750 metros desta estrada provincial, un pavimento que se atopa moi deteriorado, os traballos
van a consistir no que é no saneamento e fresado da capa de rodadura e repoñer a señalización horizontal e vertical. O noso obxectivo, xa o dixen en outra ocasión, pois que é seguir avanzando para transformar as estradas provinciais co fin de alongar a súa vida e garantir a seguridade tanto dos peóns como a do tráfico rodado. E rematámolo, quero rematar na parte correspondente á Xunta de Goberno, quero facelo poñendo foco nos concellos, porque hoxe aprobamos máis de 360.000 euros para proxectos en Bueu e Nigrán, ao abeiro da liña 1 do Plan Máis Provincia. 60.000 euros para o Concello de Bueu, para que realice as obras de repavimentación e mellora dos accesos e do aparcamento do pabellón municipal Pablo Herbello, e case 300.000 para o Concello de Nigrán, para que execute as obras da rede de saneamento e de abastecemento na Pateira. Así que continuamos desta maneira, tendendo pontes co Plan Máis Provincia, o Plan de Obras e Servicios máis ambicioso da historia do ente provincial e cos que xa chegamos prácticamente ao reparto dos 48,2 millóns de euros que destinamos para os concellos de menos de 50.000 habitantes. E, por último, fora xa da Xunta de Goberno, quero rematar cun asunto que xa teño comentado aquí en roldas de prensas anteriores, e trátase do proxecto para investir preto de 1 millón de euros na estrada EP 2702 a Moe dos Valos, no Concello de Pazos de Borbén. Se lembran, o pasado 24 de abril remitimos o borrador de convenio ao Concello para iniciar as obras e desde entón, pois por activa, por pasiva, en público, en privado, en reunións de todo tipo, pois sempre, lóxicamente, ca máxima colaboración e lealdade institucional, viñamos solicitando ao Goberno local de Pazos de Borbén que apurara o máximo posible para poder comenzar canto antes esta obra necesaria. E do contrario, pois nós como Administración provincial e para non castigar a outros concellos da provincia, nos vemos na obriga de mirar por todos os concellos e, por tanto, ese 1 millón de euros o destinaríamos para outro concello. Eso mesmo yo transmitín eu ao alcalde non fai moito. Os veciños de Pazos de Borbén levan 5 meses padecendo un bloqueo injustificado, escoitando excusas, pretextos sin fundamentos ante un trámite que outros concellos realizan en cuestión de días ou de semanas. Pero esta semana producíanse dúas circunstancias, dúas novidades importantes. A primeira, o pasado martes mantivemos un encontro ca plataforma da mellora da estrada para aclarar as dúbidas todas que podía haber ao respecto e achegarlles a documentación ao respecto, aínda que o noso interlocutor foi e será sempre o Concello de Pazos. Ao remate desa reunión, tanto esta Casa, a Deputación, como a plataforma coincidían na urxencia de que o Goberno local aprobara xa ese convenio. Esa aprobación veu nun pleno extraordinario convocado o mércores, donde saiu, ademais, pola unanimidade de todos os grupos que conforman a Corporación Municipal de Pazos de Borbén. E, lóxicamente, foi convocado pola institución que tiña a responsabilidade de desbloquear esta situación. Evidentemente, celebramos esta cuestión, esta nova, que xa se tiña producido desde fai meses, concretamente 5 meses, e, de feito, de non ser polo bloqueo do Concello, esa circunstancia que conlevou que metera o convenio do Obrador no caixón, pois podíamos estar falando de que as máquinas estarían próximas a iniciar esas obras. Así que, tendo en conta que hai unanimidade municipal lóxicamente, nós temos a responsabilidade e queremos comezar canto antes esas obras, non vamos a permitir que se perda ni un minuto máis de tempo e que se volva a meter sine die nun caixón este convenio. Por lo tanto, desde aquí eu quero informar que nos falta que non recibimos o informe preceptivo e lle pregamos ao Concello de Pazos de Borbén que o traslade á Diputación canto máis axiña mellor e esperemos que para a semana estea aquí para seguir dando os trámites preceptivos para comenzar, insisto, esta obra necesaria o máis axiña posible.
Mais non podemos facer. Todos os concellos teñen todo o dereito, como o de Pazos de Borbén, para recibir a atención da Diputación, e agora, insisto, isto sigue quedando en mans do Concello. E pola miña parte non teño máis que engadir, non sei se hai algunha cuestión, algunha pregunta. Ben, pois non habendo, agradezco a vosa presenza.